O BNG apoiará a investidura da candidata socialista Marta Giraldez en Meis. O edil que conseguiu a formación nas eleccións do 26 de maio ten a chave de goberno e Xoán Manuel Vázquez xa comunicou a Giraldez a súa intención de votala como alcaldesa para substituir ao popular José Luis Pérez. O que o BNG nos traslada é que garanten a nosa investidura e estamos chegando a un tipo de acordos que non están nin firmados, nin estamos na fase de pulilos, acordos que consideramos que son, ademais, democráticos, que son de limpieza democrática e no que estamos totalmente de acordo en favor e en prol da participación e da transparencia no Concello de Meis. Nestas conversas non estivo sobre a mesa a posibilidade dun bipartito. Dende o BNG Nacional xa expresaron a súa intención de non formar parte de gobernos nos que exista tanta diferenza no número de edís. A socialista é consciente de que nesta nova etapa será fundamental o diálogo. Está claro que a veciñanza de Meis votou o noso programa electoral e como tal gustaríano levar a cabo. E como somos un partido de diálogo, pois sei que vamos a ter que chegar, se non entra no goberno o Concelleiro de BNG, a grandes acordos en materia presupuestaria, en determinados acordos que son necesarios para avanzar no Concello de Meis. Obviamente eu estou máis cómodo con os compañeros e compañeras que son do meu partido porque temos un programa común e un obxectivo común. Sobre os resultados, Marta Giraldez está satisfeita, aínda que recoñece que o sentir previo á xornada electoral facíalles crer que conseguirían máis apoio. Agora xa pensa nas súas primeiras accións como alcaldesa de Meis. Nos queremos saber o que hai, queremos abrir caixóns, queremos levantar alfombras e unha vez que teñamos claro o que hai, para nós son fundamentais as políticas sociais. Incluso hoxe xa empecé a recibir chamadas de veciños que teñen graves problemas. É fundamental poñer en marcha xa o portal da transparencia e a partir de aí pois, todo o noso programa, que temos un programa moi rico, pensado fundamentalmente en servizos sociais, sanidades, educación, obras que son obras menores pero necesarias como un asfaltado, o saneamento. Entre os proxectos en marcha está o do polémico parque acuático. Segundo a candidata socialista, a súa intención é manter encontros coas partes implicadas para coñecer a situación real da iniciativa. Tamén asegurou que os socialistas están a favor deste parque, polo que traballarán para que sexa unha realidade.